Pois eu vou ler un texto de un párrafo de A luz do candil de Ángel Fole, que di... Bueno, pois é de un relato que se chama O documento, e dille... Bueno, pois hai un rapaz que sube a un árbore e dende ali quere firmar un documento, non? E a cosa vai de amores, e dille... Bueno, empeza así esta parte. O seu sobrinho díxolle: que me tiro, que me tiro, que me tiro. Que toda esa xente se vai ás súas casas a procurar polas súas vidas, que a miña nada lles importa. E ademais que quero mexar, que teño a vexiga que me estoupa, que me arreden todos. Ouvíronse algunhas gargalladas. Respondeulle o tío: arrepara, home, arrepara, non che dará vergonza deixándonos desamparados? Queres que nos apañamos de vellos a pedir esmola de porta en porta? Non sabes que a tua tía está baldada? Terá que ir en 2 muletas. Todos sentimos un salouco. O tío seguía falando: metátate, xa que aquí este tan teimudo, cecais fose mellor que te ofegaras no río un domingo á hora da misa para que ninguén te vira e non nos dixes que faguer. A to pariente moi lonxe. Non sabes que non te poden enterrar en sagrado? Astra, é unha vergonza para toda a parroquia, e para esmagarte contra o chao, puxeches o traxe novo. Tiñes dabondo co vestido de labor. Non te queremos claudicar. Baixa do freixo e fagaremos unha escritura. Arrepara na tua tía que queda garneando como unha nena de teta. Non fale máis, meu tío, contestoulle o sobrinho, que me esganifa o corazón. Mas o tío seguiu: vente connosco, vamos a buscar o pedáneo para que faga o documento. Cada vez se xuntaba máis xente e empezou a dicir: xa ven o señor cura, xa ven o señor cura, vele aquí que o vai a desconxurar, dicían algúns. Pois este é o segundo texto que vou ler da obra A luz do candil de Ángel Fole, era o relato de O documento. E, bueno, o rapaz que seguía en riba da árbore e de repente dixe: volveu don Rosendo, coa escopeta collida coas 2 maos, como se agardara unha peza. Chegou ao pé da árbore e berrándolle o Manoliño, díxolle: escoita o que che vou dicir, besta brava, é polo teu ben. Xa sabes que ben a punto. Para faguerte baixar podería poñer unha gabela de toxo ao pé da árbore e plantarlle lume, mas non quero derramar o freixo que aínda fai unha boa vigue. E dicindo isto, botouse a escopeta a cara apuntando para Manoliño e volveu a falare: se te tiras, cázote no aire o mesmo que unha perdiz. Non coides que has de morrer de calquera xeito. Has de morrer dunha perdigonada no bandullo. Como hai Dios que has de morrer asina. E cando esteas emborquillándote no chao, eite de asegundar ben como fago cos lobos. Escoita, gadallo, eu conto hasta 30. Se o rematare non baixas, chímpote dun tiro. Se és home de ben, has de baixare. Os dous comeremos de axiña da miña carabela naquila casa e botaremos un trago mau a mau, e morro conto. Puxes a contar o do fidalgo de Tambría: 1, 2, 3, 4, ao chegar ás 10 berrou Manoliño: agarde, don Rosendo, que me baixo agora mesmo, e anque só o sea para botar un trago, pois sinto unhas asuras que me parten a alma, e baixou tan apresa como un gato.